Sí, bueno, a verdad que foi dos mellores partidos, sobre todo a primeira media hora. Eu creo que combinamos moi ben, tuvemos o partido controlado e incluso tamén nos últimos minutos, inda que foron minutos nos que non tuvemos moito o balón, gustou o equipo tamén porque soubo sufrir, que tamén é importante que vai haber momentos na temporada nos que haxa que sufrir e defender o marcador. Entón, bueno, en general creo que tuvo varias fases o partido, pero en todas fixemos o que tiñamos que facer. Sí, home, cada vez conocémonos millor, entendémonos millor, máis ou menos todos os xogadores están tendo minutos e o están facendo ben nos minutos que tiveron. Habrá algúns que non tuveron tantos e irán entrando e farán o igual ou mellor cos que estamos, entón se o equipo vai a máis e terá que ir aínda máis. Pois non o sei, aí non sabría que dicir, ainda non nos diu moito tempo a acostumbrarnos, home, de momento hai presión porque non vamos líderes en solitario, estamos empatados a puntos, hai equipos moi cerca, entonces, bueno, presión vai a haber. Se cadra a mesma ou máis co ano anterior, cos anteriores, porque, bueno, dentro do que cabe, os anos anteriores, pois si, o objetivo era salvarse, pero entraba dentro das posibilidades poder defender, e este ano, pois, quizás estamos un pouco máis obligados. Bueno, xa que os partidos que tuvemos ata agora non foron sinxelos precisamente, e agora si veñen aí un mes de onde se vai a ver o nivel que podemos dar, e que se solventamos, pois bueno, creo que despois a segunda parte da primeira volta pois debería de ser máis relaxada que esta primeira. A última, hai tempo que non te enfrentas ao polígono, pero tes moitos compañeros con referencias moi recentes. Que che contan? Sí, no, de oídas, por nomes e vendo os puntos que fixeron, pois obviamente ten que ser un bo equipo, o sea, ten que ser un equipo, é un equipo que ten gol, é un equipo aguerrido e supoño que físicamente están ben, o sea, que vai ser un equipo que ten pinta que vai estar aí arriba toda a temporada e vai a ser complicado.